Cantos de Terrasal, un canto tradicional galego. Quero agradecervos de ter contado con nós, que é un verdadeiro honor e un prazer. Silvia Penas, escollida como madriña deste primeiro premio Xeria, que nos conte un poquinho brevemente sobre a creación literaria. E, bueno, damos os parabéns por o seu último poemario ao resto do CEU, que vos recomendo moitísimo, Cabo Verde, aquí a tope. Sí. Ben, trouxe un texto porque se empezo a falar así sen máis, perdone, non é por outra cousa. Moitísimas grazas por convidarme, ser madriña sempre é algo para celebrar. É máis unha cousa así, non? Como é entregar os premios, que é unha alegría tanto para as premiadas, para os finalistas, as participantes. Ainda por riba que sexa en colaboración coa Fundación Xon Piñeiro, que estes bronces sexan de Pupi Piñeiro, que tamén é amiga e admirada por min, así que estou encantada. Escribí un texto e chamei Analogía da escrita, ainda que non sei moi ben se ten moito sentido este título, xa iremos vendo. Que a flor flore, o colibrí colibrisa, e a poesía, poesía. Di Haroldo de Campos, na súa ode explícita en defensa da poesía no día de San Lucas. Quizás sexa esta definición de poesía como verbo, como acción creadora, a que máis se parece a súa orixe etimolóxica poiesis, e que Platón define no banquete como a causa que converte calquera cousa que consideremos de non ser a ser. Así, a creación literaria sería precisamente iso, crear, orixinar, facer presente, acontecer. O meu primeiro achegamento ao concepto de literatura foi a través do ensino na escola primaria, onde ademais recordo que nos corredores vía a Nones Araújo, que gañou este certame porque era profesora na miña escola, ainda que nunca me deu clase. E definían na escola de primaria máis ou menos como unha forma de comunicación que xogaba coa linguaxe e que principalmente no que se refire á poesía non tiña unha finalidade máis alá de si mesma. Era un deleite estético. Xa na secundaria aprendín que a poesía usaba unha linguaxe connotativa fronte á narrativa, que facía un uso denotativo.
Desde a teoría do signo, a poesía sería complexa, escura, o signo está coberto de tebras, e sería entón o lugar do indicible. Para chegar a descifrala, teríamos por un lado a imaxe, polo outro o ritmo e o uso connotativo da linguaxe. Pero reflexionaba eu, estudante iniciática de literatura, como podo saber en que momento do poema e de que maneira está esta connotación? Resultábame unha arte adivinatoria a poesía, algo que hai que descifrar como un truco de magia. Chegados a este punto, segundo que me aprenderan, a literatura era un xogo de linguaxe. Se era un xogo, supoñía un risco, e ademais, algo que non servía para nada, tipo parasito. Ademais, imposible, ou cando menos difícil de entender, e tiña ritmo. Eu non identificaba nos textos literarios exactamente isto que me contaran, pero mesmo así, algo arriscado, inútil, escuro e con ritmo interesábame moito. Nalgún lugar que non sabería citar agora, lin que para Wittgenstein a poesía era a linguaxe en vacacións e a adolescencia era en sí mesma as vacacións. Así foi que esta aburrida maneira escolar de expoñer a poesía coa que actualmente non concordo ni me identifico e que provocou na maioría dos meus compañeiros e compañeiras un rexeitamento inmediato, antollouseme naquele momento fascinante. O mesmo aconteceu cos contos, a brevidade, a fugacidade e a oralidade que o feito de contar leva consigo. Abríame toda unha posibilidade infinita de combinacións, porque todo se parece a todo. Incluso os fonemas que emitimos en formar palabras semellan algo que por analoxía comprendemos, albergamos en nós o seu significado. Mátura, látora, cóscora, tal, porcalirete, turpolireta, dicía Torrente Ballester na saga Fuga de J.B. E parécenos que o entendemos. Vale, pasamos ahora a entrega. Entón, en principio, vamos a chamar a Andrea Costas. Bueno, fun finalista aquí e mandei un relato, un microrelato atípico, rompendo todas as regras do xogo do microrelato, como ben decía Silvia, porque para min a literatura tenme que causar fondo prazer e ten que romper as regras. Por iso, non o escribín dun xeito narrativo nin descriptivo, senón que fixen o escribín dun xeito dramático, como teatro. E se o lees ou o representas, o entendes, pero se o estás escoitando a palo seco, non. Entón, creo que vou a pedir un comodín, o comodín de Adela, para facer as voces interpretativas deste microtexto que se titula Dous vellos con boina negra. Sacamos cara? Sí, sacamos. Ei, Manolo, bebes que nin dios. Aínda che dura o arrantes? Dixo ya sartén o cazo. Sei que ates gana de leria, José. Ti sola, Manolo, ti sola. Non se di sartén. Aos meus anos sei quen a ten ao mando. Porén non cambio o meu castrapo. Pero ti sempre fuches máis de chámame golondrina e bótame trigo. Anduriña, Manolo, anduriña. A min non me chames así, que a diferencia de ti sempre tive que andar en Gallardo. Mira que estás bravo hoxe. Sempre fun home de ben. Leiras, jando e fillos. Pois dis que ías co cura de San Andrés, logo da misa dos domingos. Non, eu visitaba a sacristía. E logo confesabas. Non, comprobar quería que vestía debaixo da sotana. Sei que era unha enauga. Non, era a mortalla da miña tía María, con encaixe de camariñas. Esta conversa saía dunha parede medianeira, cunha gorsa ronca de morteiro e ladrillo, ou moito consumo alcohólico. A confesión acontece ao pasar a medianoite, logo de valeirar o whisky escribindo informes, moito despois do toque de queda. Pero eu son policía. Damos unha certa. A continuación, a finalista, a gañadora do microrelato, Vanessa Araujo. Bueno, eu fixen un relato sobre dúas mozas
que están en un mural no barrio da Florida, os que sodes de Vigo. Bueno, está ali, é precioso, a mí me parece moi tierno, e ademais son unha seareira de Lula. De feito, busquei o seu correo, escribínlle, mandei o relato, porque me parece unha persoa que ten muitísima sensibilidade, fai todos os retratos de mulleres, de nenos, cheos de natureza. Bueno, está recorrendo o mundo, facendo murales. Bueno, estou moi orgullosa de ter pasado por ali e, bueno, captar esa imaxe tan tenra e tan bonita. Titúlase Dúas mozas. Acordaste, Elisa, cando nos rematou de pintar Lula e nos pareceu tan especial este lugar? Era do noso gusto ver o ceo aberto sobre unha casa pequena no camiño do mercado, preto dun colexio e unha barriada chea de vida, que por chamarse Florida deu-nos por pensar que tería sardíns con flores amoreas. Pois sí, Marcela, acórdame ese día. Estábamos de estrea e felices. Nós, que non tiñamos máis que unha foto da nosa boda, tirada presa nun escenario hostil. Grazas a Lula, que nos pintou bisbando segredos nun retrato singular, xa nunca estaremos soas, nin agochadas, nin fora de contexto. Elisa e Marcela, musgando os ollos, pensan que este día non será como aquel outro no que Lula lles regalara tan boas vibracións, que este se achegará baleiro de xente, coa terraza do bar veciño pechada por decreto, onde a adolescente dos cascos xa non esperará polos amigos, nin as mestras xubiladas citarase para tomar o vermú, nin a nai que lle dá a papa de froitas ao bebé esperará pola filla que sae do conservatorio. As dúas mozas saben de certo que agora todos serán extraños, que só falarán cos ollos. Bueno, pois aquí temos o premio para a primeira gañadora do microrrelato de Xeria. Moitas grazas por participar e parabéns. Gracias, Ángel. A continuación será a finalista de poesía, Adela Pintado, again. Bueno, a raíz do confinamento, pois tiven tempo para retomar un pouco a escrita, neste caso, sobre todo, a poesía. Grazas a Andreia, que me informou do vosso certame, e, bueno, animei aí a presentarme. O tema era moi atraente, porque era arte urbana, e así como escoitei o tema, con permiso, pensei nas conas que hai por Vigo, pintadas polas paredes de grafiti. E sempre me chamaron a atención, de feito as miñas fillas, que andemos camiñando, me din, que é iso? Non? Extrañadas. Pois así como souben o tema, dixen, teño que buscar información. Entón busquei información, vin que a súa artista, artista grafiteira, Lupita Jar, vin vídeos dela, escoitei o que falaba, como explicaba o seu arte, a súa forma de ensinar ao mundo o que é a feminidade e o feminismo en sí. Gustoume moitísimo, entón decidime a facelo sobre este arte de que, bueno, graffiti de Lupita Jar. O título é O Tabú, e di así. Teño unha cona preciosa que din me fai muller, mais hai quen sen tela síntese muller tamén. Teño unha cona mandona que rebelde din que é, mais ela non ten dono nin dona, e non inflixen regra nin lei. Teño unha cona teimuda, que manda máis que a min, mais ás veces é temerosa, porque a poden facer sufrir. Teño unha cona famosa, por Vigo a podedes ver, pintou na Lupita Jar con mensaxes para ler. Reivindica a igualdade, visibiliza a muller, con textos que dan folgos para nós non decaer. Esta sociedade machista que aínda é patriarcal precisa dun cambio e os tabús eliminar.
último, Azucena Arias, gañadora de poesía, o premio de poesía. Bueno, eu non son de Vigo, son da cidade do lado, de Pontevedra, pero sí que en Vigo teño pois, lazos familiares, de amizade e profesionais. E no poema o que intentei é darlle voz a Vigo, ¿no? Que é un poquinho unha cidade de referencia que me gusta moito. Agasallando ledicia visual. Non poderedes citar todas as miñas expresións de arte, verbas, figuras e cores sobre cemento, pedras novas e con historia amósase sobre min calavano de estilos artísticos en contextos co meu acento. Arte, creacións emotivas, moitos retallos, ou anaquiños de vida cotiá, momentos de lecer e de traballo, intres de verán e do inverno, lendas e mitos, seres doutros universos. Fago metamorfose, convértome, cambiando de aspecto, perfeccionándome, embelecéndome. Son unha porta, o lugar para acceder a lugares alén do mar. Ábrome e combato a estenose. Son unha cidade nova, mais de ruínas milenarias. Reclamo amosar os meus alicerces, os antigos poboamentos que levo nas entrañas. Son cidade e son cultura. Semento polas rúas as miñas crenzas, costumes e sabedoría. Gardo en cada recuncho día a día predios, estatuas, murais, mostras únicas antigas e actuais, mostras efémeras e duradeiras. Son unha cidade agasalleira, delicias visuais. Pues nada, me alegro mucho. Muchas gracias. Vamos, que te dure toda la vida, supongo que sí. Sí, seguro que sí. Y que lo disfrutes mucho. Nada, no preciso. Es que lo mereces. Gracias. Sala. Bueno, vamos a rematar con esto un poquinho diferente. Parte dun traballo novo, hai moito tempo que tiñamos ganas de facer un traballo para nenos e nenas. Chamase Ven que che canto un conto. E, bueno, pusimos contando e cantando, non? É un poema de Rosalía, pertence a Cantares Gallegos. Lugar máis hermoso non houbo na terra que aquel que eu miraba, que aquel que me dera. Lugar máis hermoso no mundo na terra que aquel
Pois para rematar o acto, darmos as grazas a todo o mundo por ter vido e tamén a Imao por prestarnos este local tan fermoso que bueno, sempre lle dá un plus a todos os actos que facemos. Nada máis, ahora convidarvos as premiadas a facer unha foto coral e ao resto da xente, moitísimas gracias por vir e vemos nos vamos a comer.